gente humilde, desempregados, desempregadas, aos que se lles nega un futuro digno e un posto de traballo na nosa terra. Estamos a falar de case o 30% da poboación activa, dos que tan solo o 53% perciben algún tipo de prestación ou subsidio por desemprego. Por tanto, existe un 47% que nestes momentos non ten ingresos de ningún tipo. Hai máis de 100.000 traballadores menores de 35 anos abandonaron Galicia de servicio da crisis. Repunta de novo a emigración, unha das generacións mellores e máis formadas dos últimos tempos. O Instituto Galego de Estadística dá un dato na enquisa de condicións de vida das familias, módulo xeral de 2013. En Galicia hai 516.812 galegos e galegas as que viven en fogares con carencia material severa, é dicir, que non poden permitirse unha comida de carne, polo ou peixe, polo menos cada 2 días, nem poden permitirse ter vivenda con calefacción, teñen atrasos nos recibos relacionados coa vivenda habitual. Decía no mes de xaneiro un xornal, cuxo nome non lembro, la crisis e o envejecimento agrava la dependencia galega del Estado. Son as políticas que nos fan dependentes, non os seus efectos. Perseveran, entón, para que Galicia siga sendo esa colonia do Estado español, reserva de man de obra barata e a protección e exploración dos nosos recursos naturales, dos nosos aforros, limitando a nosa capacidade de intervención política e económica. En definitiva, lexíslase a favor dos intereses da banca e da gran patronal. Siguen fielmente a ruta trazada polos consellos de administración das grandes patronales e cumplen implacablemente os obxectivos dictados pola Unión Europea e o Fondo Monetario Internacional. Os ricos máis ricos e os pobres máis pobres. A iso conducen as políticas neoliberais aplicadas até agora.